eu que sei, vai que esa que se teñen razón é que na religión que se non eu vou ir ao inferno, mellor que sei. Non estaba de contrato isto, falar disto, non? Sí. Decía, ponos un paraíso, e hai un árbol, e aquí, comezo que teirades menos deste, que non era unha maceira, unha maciñeira, unha fanceira, como te chamades aquí, non era como había mazada, eso, se inventaron despois. Simplemente dices, non podedes comer do froito, da árbore, do saber do ben e do mal. É dicir, nunca coñeceredes, nunca teredes o coñecemento todo. É descoberto. Por qué? Porque o ser humano que necesita e o que quere é saber e coñecer. Todo isto é inverosímil, todo isto non é creíble. Pero con isto sabemos con isto, que o que ten o ser humano é unha ansia de coñecer, de saber. E hai un ser que é Deus que dixe polo rabo da gaita, de saberlo todo nunca. Isto vai quedar todo grabado. Non vou ir ao inferno, pero vamos, eu imagino que non vale nin Josafá unha batalla de mira o que xa te sigue. Bueno, decía, iso é justamente o que defino que é o ser. Entón, por que quería ir? Onde quería ir? O ser humano, ao non poder saberlo todo, tuvo que inventar un truco para poder tirar para dentro. Porque chegamos a un sitio e decimos, bueno, e que máis? O sea, pensamos na morte. Que sabemos da morte? Nada. Que fixemos? Inventamos a fantasía. Que sabemos da morte? Un montón de cousas que nos enseña a fantasía. Desde o das uríes, esas dos musulmáns que hai 70 vírgenes esperando por cada un, que é mentira, que non o digo o Corán, parece ser, dixo outro día un musulmán, dixo, non esperes as 70 vírgenes que nos han conformado tamén, pero non esperes que lo hagas. Bueno, por aí, por ese camiño fantástico, non? A min toda a vida de neno me decía, tal, en noso ceo, e ali tras unha vida de felicidade, e tal, e tal. A única cousa que eu encontraba atractivo, non saber Larchán, era non terás que facer nada. Mirad, pero aquilo de estar todo o tempo escoitando anxos cantando do como facía moi interesante, pero que temos. Bueno, decía, suprimos unha fantasía. E iso é o que fai que dices, claro que non é creíble. Pero se non que fago, como explico o mundo se non teño fantasía? Porque chega un punto que xa non sei máis. Aunque nos queda moito por saber, moitísimo. Que despois, se queredes, como estou falando máis do que quero falar, podedes falar vos, se queredes, digamos, onde está todo ese saber que nos queda.